Hai tres anos que o 11 de outubro, a piques de rematar as festas de San Froilán, se oficializou como o Día do Camiño Primitivo. Un día no que a Corporación Municipal de Lugo, xunto aos alcaldes dos concellos que atravesa a Ruta Xacobea e o rexedor da capital galega, únense para festexar a xornada. Entre moitas outras cousas, compartimos pues, todo o que ten que ver co camiño primitivo. ¿No? E ao longo destos anos tense feito un esforzo tanto de aumentar a relación con Lugo como tamén con outras cidades importantes do camiño primitivo. Desde entón, celébrase esta xornada como a mellor se pode facer, realizando unha andaina pola Ruta Xacobea ao seu paso pola cidade de Lugo. Nesta ocasión, desde a Porta de San Pedro ata a Porta Miña, e ven acompañados de música e baile. Para noso camiño tamén unha estrategia fundamental de cidade porque está dentro do noso estrategia de desenvolvemento de modelo de cidade implantadas nas propias estrategias europeas que temos impostas en marcha no Concello. O Camiño Primitivo foi declarado Patrimonio da Humanidade no 2015. Desde entón, a afluencia de peregrinos aumentou nun 20%. Ten tamén moitísima importancia ao longo dos concellos rurales, que permiten así tamén dinamizar a vida social e a vida cultural deses concellos. Non? A Garonda Catedral quedou instalada unha placa de conmemoración da declaración do Camiño como Patrimonio Mundial.